moitas grazas, grazas a todas e a todos. O 21 de outubro temos unha dobre oportunidade. En primeiro lugar, temos a oportunidade de por fin o peor goberno que tivo Galiza na súa historia. O goberno Feijó, un presidente mentirán. Onte volveu a mentir no debate. Mentiu cando negou a existencia dun informe do Consello de Contas que demostra que fai trampa para mañar as contas públicas, e mentiu cando negou que fose certo que un enfermo o que lle diagnosticaron cancro no mes de maio aínda está sin operar. Un señor moi locuaz onte intentou que se falase de todo menos do balance desastroso da súa xestión e de propostas de futuro. Un señor efectivamente moi locuaz, pero que cala cando hai que denunciar o terrorismo verbal contra as mulleres. Cala porque o Partido Popular non quere expulsar a ese apoloxeta do terrorismo que se chama Castelao Bragaña. Aí quedou. Que non vos confundan, que non vos despisten. Vamos ben, vamos ben. É posible derrotar o PP e é posible facer realidade o cambio real que propón o BNG. Que non vos despisten con inquéritos feitos a medida da estrategia do Partido Popular. Inquéritos que teñen a mesma credibilidade que ten o señor Feijó cando di que os contratos con Pemex son firmes, que teñen a mesma credibilidade que ten o señor Rajoy cando dixo que non ía subir o IVA, cando di que non vai recortar as pensións. Inquéritos, insisto, que só serven a estrategia do Partido Popular. Onte no debate tivéchedes outra mostra diso. O señor Feijó adicou máis minutos a mencionar o nome dunha persoa que non estaba no debate que a explicar o seu balance de xestión e as súas propostas. Por tanto, que non vos despisten. Tede a seguridade de que se concentramos todo o voto nacionalista, todo o voto galeguista, todo o voto dos homes e mulleres de esquerdas no BNG, será posible o cambio que Galiza necesita. Tede a seguridade que se fará realidade forever and ever o que dixo Ana. Goodbye, Mr. Feijóo.